uns aires de non pensar. Tan esqueitendes unhas palabras, de non acariñallas, de non chuchadas. Cando as necesito, intento remexer na boca apenas o disco duro do meu cerebro. Sei que tamén, sei que estaban aí. Seguramente estaban enfurruñadas, dolidas, rencorosas del seu abandono. Elas nunca me deixaron por propia voluntade. Sempre puxes a cumprir o seu cometido. Pero eu, castigueiras de cara a parede, os brazos en cruz, apontando chivos, nos que ni siquiera aparecían. No, no, venía. Sí, impresionante.